Benvidos ao Ben Falado. Hoxe ímoslles explicar o apelido Caamaño, contaremoslle unha curiosa anécdota e veremos que é o que pensaba o padre Sarmiento da educación do seu sobriño. Imos aló. O apelido Caamaño, coa forma reducida Camaño, é característico da Costa da Morte, maiormente de Carnota. Pero procede do topónimo Caamaño, lugar e parroquia no Porto do Son, preto da praia. En documentos do século XII figura como Val Calamanio, Vila Calamanio e Igrexa de Santa María de Calamanio. E o contexto parece indicar que a igrexa está no alto e que a vila, é dicir, unha casa de aldea, está nun val. A relación de Calamanio co latín calamus, que significa cana, é improbable, porque non explica outros topónimos que na Idade Media tamén empezaban por cala, como o actual Caamouco, que foi Calamauco, ou Caaveiro, que foi Calavario, ou Cambre, que foi Calambre. E tampouco explica outros que acaban en año, como Alantaño e Salaño. Así que Caamaño, probablemente, ten orixe prerromana. Ben falado. En Galicia, non sei por que razón, pero evítase utilizar o termo de testamento. Non sei se é por medo ou non sei a razón. O caso é que, según as diferentes lugares onde fun traballando ao longo da miña vida profesional, pois algúns sitios chamabanlle donarse, vemos donarnos un ao outro, ou vemos facer o dun para outro. Vamos facer o dun para outro, pero dende logo nunca, ou tamén empregase o veño recoñecer os fillos. Os seus fillos están no libro de familias ou tal, sí, pero eu quero recoñecelos, non? Pois están reconocidos, xa cando vas tempo traballando sabes que a xente cando fala de donarse, que iso equivale, digamos, ao usufruto universal de viudedade, ou veño recoñecer os fillos, pois o que queren é facer testamento, pero o termo asusta. En 1758, o padre Sarmiento, sabio beneditino criado en Pontevedra e afincado en Madrid, aconselloulle ao seu irmán Xavier que procurase que o seu fillo Alonsiño non se lle ensinase o castelán antes de que aprendese ben o galego. Nunha carta dicíalle: Quiero que se le enseñe la lengua gallega con especial cuidado, además de lo que deba charlatear con los otros niños. No pienses en que castellanice hasta que sepa bien y con extensión el gallego. Sarmiento estaba convencido de que o atraso do ensino en Galicia e en España viña da teima de aprender de memoria cousas e nomes de cousas sen velas e apalpalas. Ver, apalpar e saber como se chaman é o principio. E como en Galicia as cousas tiñan nome galego, o ensino tiña que empezar polo galego, para ampliarse despois a outras linguas. O ensino tiña que ser en galego, para pasar despois con proveito ao castelán e ao latín. Planta que comen as vacas. Erva seca. Unha pota moi grande que temos na lareira. Un pote. Ves como sabes? O padre Sarmiento no século XVIII estaba preocupado polo ensino de calidade e nel reserva unha praza importante á lingua galega, mesmo daqueles que van estudar fora. E refire un conto que existe en moitas linguas minorizadas de Europa, que é o conto do angazo ou enciño. É un que volve de fora e para se dar importancia finxe que xa lle esqueceron os nomes patrios das cousas e pregunta a nai como se chama isto, e a nai dille: písalle os dentes que xa chuel di. Písalle os dentes e o pau veuselle a cabeza e deulle un palastrazo. E coa sinceridade da sorpresa di: do demo o angazo e o anguizo e o demo que o fixo. A natureza vence a hipocresía. Ata outro día.